A Praza dos Barcos en Sanxenxo converteuse esta mañá no escenario elixido por Papá Noel para tomar nota de todo o que os pequenos e non tan pequenos deste municipio esperan nesta noite boa. Le voy a pedir unos patines nuevos, una guitarra y un libro de Lassie. El maletín de la LOL y la bola grande. Un coche que va por todos sitios y se le hincha las ruedas. Noite de paz, noite de amor, pero sen dúbida noite de moito traballo para este home que venden na Laponia percorrendo milleiros de kilómetros para chegar a tempo ás casas de todos os rapaces. Ay, no, a la tarde, ahora por la mañana estamos aquí en Sanxenxo y a la tarde en Portonovo. ¿Y a la tarde en Portonovo? ¿Y después por la noche? De fiesta. A traballar, isso é verdade. A levar os regalos todos por a noite. Así que xa saben, esta noite despois do cear, todo o mundo para a cama, que quen sabe o mellor mañá, espertan cunha sorpresa debaixo da súa árbore.